Mañá día 17 de maio terá lugar en Taboada un concerto con motivo da celebración do Día das Letras Galegas, adicado este ano a Roberto Vidal Bolaño. A partir das 5 da tarde, a banda municipal de Taboada ofrecerá ao público algunhas das súas pezas no centro cívico, para posteriormente dar paso ao grupo de gaitas Urdeiquí. Este concerto está organizado polo Concello de Taboada. A partir das 6:30 tamén haberá no Centro Cívico a actuación da Coral Polifónica de Taboada e da Coral Airiños de Caranza de Ferrol.